nas deflacións e xa remato cos deberes de mates. Se teño unha pizza e como un cuarto, que me queda? Fame! Moita fame! Que hamburguesa tan boa! Tráeme unha, faga favorón. Nena, tan xordo que? Por que estás tan quieta? O corchado? E a min? A quen vai ser? Tives alguén máis por aquí? Podes verme? Pouca xente pode verme. Non digas parvadas. É certo, cando vou pola rúa se alguén tropeza comigo, nen tan sequera me mira. Ás veces penso que son invisible. Xa ves que non. Que estás facendo? Estudar. Pegado ao cristal da hamburguesería? Non me contes trolas, ó. Aproveito para estudar mentras agardo pola miña nai. Pois vaite para outro lado. Aos clientes non lle gusta que os miren cando comen. Xa foron protestar e o encargado non quedou moi contento. Perdoa, non o volvería a facer. Claro que non. A túa nai vai tardar moito. Non creo, xa hai tempo que marchou. E esa maleta e desde viaxe. Estamos de mudanza, non cabía todo no coche e mamá fixo primeiro unha viaxe la soa. Xa é moi tarde. Por que non colles un autobús e vas ti sola para casa? A casa nova queda moi lonxe, pero mamá non vai tardar, xa verás. Tanto me ten. Tens que apartarte de aquí. Vaite para outra beira a rúa, que ali non molestas. Eu non podo afastarme, senón a miña nai non me vai atopar. Agora, tes que marchar, por favor. Aquí non podes estar. Como non me soltes, ven pedindo axuda. Digo que me estás secuestrando. Non digas parvadas. Quen te vai crer? Ademais, non eras invisible. Pero non son muda. Socorro! Socorro! Quérenme secuestrar! Cala. Vou un momento dentro da hamburguesería, que será o encargado. El saberá que facer. Avisa a quen queiras, pero eu daqui non me movo. Mira, falei co encargado e díxeme que se te retiras un pouquiño do escaparate podía regalarche un menú infantil. O certo é que teño unha fame doente. Pois, se vas para o parque e quedas ali, un fabuloso menú infantil de McBurger podería ser teu. Que che parece? Moitas grazas. Non está tan mala como pensaba. Pero non comes tan rápido que te vas a trabar. Xa rematei, estaba todo moi bo, pero quedei cun chisco de fame. Xa sabes que non se debe cear moito, que logo veñen os pesadelos. Estou un pouco intranquila. Onde se metería a tua nai? Queres que a chame por teléfono? Non fai falla. Estás a contar a verdade. Onde está a tua nai? Vive soa na rúa? Ti non me entendes, ninguén me entende. Deixádeme en paz. E que é o que teño que entender? A miña nai perdeu o traballo e xa non podíamos pagar as facturas. Empezaron a cortar a luz, a auga, e un día chegou a policía para botarnos do piso. Miña nai encerrouse no cuarto, pero a mí non me deixou entrar. Así que eu corrín a agocharme dentro do armario do meu cuarto. Non tardou en entrar a policía montando un gran rebumbio. Oín golpes, berros e finalmente todo quedou en silencio. Entón, saí do meu agocho e fun nas puntas dos pés cara ao cuarto de mamá, onde estaban abertas a porta e a ventá, pero non había ninguén. Seguro que a levaran con eles. Sentime tan soa. Collín a maleta e fun para o parque a esperar que miña nai volvese a buscarme, pero nunca volveu. Pero iso cando foi? Non me lembro ben, xa hai uns cantos meses. Que me dis? Ninguén descubriu ainda que vives sola na rúa? Xa cho dixen antes, pero non me criches. Volvíme invisible como unha fantasma. Ninguén me fala, ninguén me busca, como se eu nunca existise. Pero tua nai dixo algo antes de marchar, despediuse de ti. Os días antes de que nos botasen da casa estaba moi nerviosa, pero intentaba disimular para que eu non me decatase. Decíame que íamos ir a un lugar mellor, onde ninguén nos podería facer dano. Cruzaríamos o mar voando como a Ícaro. A miña nai fixo unhas ás para ela e outras para min, unhas para voar de verdade. Decía que íbamos pairar co vento, como os paxaros. A tua nai non se deixou algunha nota? Non, xa che contei que, cando chegou a policía, se encerrou no seu cuarto e non me deixou entrar. Agochado no armario, escoitei como tiraba a porta abaixo e oín que un axente berrara que non o fixese. Non fixeste o que? Voar! Sinto, pero a tua nai non vai volver. Íamos botar da casa e non iades ter onde vivir. Non aturou a situación, pero iso non te levou con ela. Non é certo! Ela nunca me abandonaría. Eu quero ir con ela, onde estea. Non, ti tes que medrar para facerte unha muller forte. Así poderás axudar a todos os que se atopen na mesma situación que a ti. E agora, que será de min? Vas vir comigo. Xa veremos como nos amañamos.